A cantas mulleres estudaches na escola? Esta é unha pregunta que me fago recurrentemente. A verdade é que faltan os referentes femininas, pois falta diso decidín construir unha máquina do tempo para coñecer as mulleres icónicas que marcaron a historia da Galiza. E vou entrevistalas para vos, para que entre todes valoremos e coñezamos a súa memoria, a súa historia e a pegada tan importante que deixaron no noso país. Son Lara Caeiro, a viaxeira no tempo que te guiará neste camiño. Acompáñasme nesta aventura? Hoxe temos con nós a unha muller brava, forte, botada para adiante. Con ela non nos vai a dar a sensación de que retrocedamos ao século XIII, polo icónica que é, aínda que sí por como a trataron nesa época. A convidada que nos vai acompañar hoxe é María Valteira, unha soldadeira que naceu nunha familia nobre, pero que soubo buscarse a vida. Benvida, María! Moitas gracias, moitas gracias. Por máis que me explicaras cois son estes trebellos, ainda non me dou acostumado a eles, Tiñades que ver cando lle ensinei o teléfono móvil. Bueno, tú non fales tanto que cando viche a Catedral de Santiago a medio construir tamén quedache a cuadros. Iso foi unha pasada. Se che conto que Ronaldinho rompeulle un vidro nos anos 2000. Ronald quen? Como comprenderás, non sei que é iso. Pero bueno, despois chámame a min blasfemadora. María, e que che parece se xogamos un xogo para así entreter as espectadoras? Bueno, veña, eu non sei se vou ser quen de xogar, pero dalle. Eu vouche dicir unha frase e ti tesme que dicir se é verdade ou é bulo. Veña, vamos alá. A ver que pense. As mulleres nunca participaban nas guerras, só os homes. Eso é bulo. Vale. As mulleres non ían de copas. Eso daba a min que tamén é outro bulo, Vale. Dicen. Vale. Os cabaleiros eran os únicos en practicar o tiro coa besta. Eso xa te digo eu como bulo. Outro bulo máis. E por último, os homes ridiculizaban as mulleres nas cantigas de escarnio e maldicer. Ai, pois, eso é boa verdade. Pois imos comenzar a entrevista para que as nosas espectadoras coñezan a túa historia, porque seguro que queren saber que é iso de ser soldadeira. Bueno, pois é un oficio como outro calquera. O que pasa é que chamaron así porque o pago que recibíamos era unha soldada, como unha moeda. Traballei na corte de Fernando III e Afonso X. Pero claro, despois inventan que ademais de tocar, bailar e tal, pois que tamén vendemos o noso corpo. Pero a ver que probas teñen diso, Tía, que forte. Por que decidiches facerte soldadeira se estaba tan mal visto? Porque eu non quería casar. Atarse a un home para despois depender de toda a vida. Xia. Eso pa outra. Totalmente. Se ti souberas como me trataron. E iso? Criticábanme por todo. Como escollín o oficio de soldadeira, eles sempre tiñan algo que dicir. E nas súas cantijas, bueno, puñanme a parir. Soldadeira, medio puta, medio meija. Tía, eso podería decilo Bazdial perfectamente. Bad que? Mira que ainda non me adaptei moi ben a como falades no século XXI. Perdón, entendo, sí. Vouche explicar. Bazdial e outras artistas precisamente reapropiáronse do concepto de ser unha zorra porque estamos fartas de que toda a vida os homes levan tachándonos diso. Toda a vida non, toda a historia. Podes poñeros algún exemplo de algunha cantiga así que... Bueno, podemos só. O mesmísimo Afonso escribiu unha na que dicía que un tal Joan Rodríguez, que non sei quen é, que me estaba construindo unha casa de madeira. Pero claro, xa sabes que nas cantigas de escarnio todo vai con segundas. Aí debe nacer a retranca galega. Mira, di perlas como: esta é a de madeira certeira. E demais, non nadei eu a vos sinlleira. E pois que sen compaso ha de meter, a tan longa debes toda ser, que nan tras pernas da escaleira. Carai! Traducindo ao galego moderno, porque non has de entender nada. No. Decía que eu quería unha madeira ben grosa. E o tipo ten alcume do rei sabio. A ver, sabio era, tú estalo xulgando dende o século XXI. Xa, pero bueno, entende que me dá carraxe. Ya min, claro que sí. A ver, entón, María, ti no século XXI xa eras a reina do hate. Do que? Do hate, muller. Mira, a ver... É que me soltas unhas palabras tan raras. Vouche explicar outra vez. Se tiveses redes sociais, seguro que te saían así comentarios negativos, tal, algúns trolls. Bueno, eso ben seguro. Se saíse bailando, poríanme de puta para arriba. Se saíse tirando a besta, chamaríame marimacho. Ou incluso unha pigme. Xa estamos outra vez, bueno. E se saíse xogando aos dados, diríanme viciosa.
Pois, tía, sabías que o Luís Oane fixo un grabado teu xogando cos dados? A ver, Luís foi un artista galego e argentino super comprometido co nacionalismo e publicou no Buenos Aires xunto cun poema de Lorenzo Varela. Leoche. Medo me dá, pero bueno, xa estou acostumbrada, así que... Vou cantar a voz. Louvar, eu louvara, María Valteira, tua saia leda, tan leda, que tola xente deixabas, de amores sin prendas, peitos de folía. Nin moeda moura, nin prenda de amor, nin prenda de conta. Mala perdedora, boa bailadora co lume nos ollos e aire nos pés. E as maus e a lúa, facer hilailas, liserias gaivotas, ladroas e a modos. Home, bonito é. Así que gustábache xogar os dados, Home, eu estaba, iba ca miña cuadrilla aí ao bar e botábamos unhas risas. E que máis che gustaba facer? Pois, a ver, gustábame bailar, tocar, tirar cabesta... E, bueno, competíache, Cuidado como rabeaban os homes cando lles ganaba. Así despois me escribían cousas desas, que me chamaban trampolleira, perdedora, e non sei que son perdedores. Mira, vouche contar o que me escribiu un tal Pedro de Ambroa. Os besteiros daquesta fronteira, pero que cuidan que tiran moi ben, quero lles eu aconsellar o arren que non tiren con María Valteira. Toma! Porque lle ganaba, entonces non querían tirar comigo, claro. Que esmoldi vais, Hai unha cousa que me chama especialmente a atención do que me contaches, e que sei da túa vida, é que o rei levou as campañas do sur para que fixeras aí uns chanchullos así un pouco raros, non? Como foi iso? Pois foiche verdad. E ainda che conseguín cousas. A ver, eu ia como unha diplomática, que lle chamades, agora sei que según me contache, va. Claro, eu como teño así bastante carisma, non me costaba negociar. E non só iso, senón que no 1257 partiches as cruzadas. Fun. Mira, primeiro asinei un documento co mosteiro de Sobrado dos Monxes para que me administraran as propiedades e non deixalas a baixe boa. Fun defender o cristianismo. Tamén era un método para que che perdoaran os pecados, non si? Era. Pero tú pensas que a xente pensaba que eu iba para iso? A burla que fixeron no asunto quen fon a peregrinación de Axeria. Que che escribiron, tía? O perdón é cousa moito presada e que se debía moito guardar. Mais ela non a maeta fechada en que o guarde. Nena pode haber cá, pois o cadeado foi perder. Sempre a maeta andou descadeada. Ostras, é como a canción de Como un can, de Cemirazo, Keith Mount e o Chris Indian. Esa que me ensinaste outro día. Esa misma! Pois mira, María, moitísimas grazas por vir aquí a falar comigo neste podcast, a verdad. Para mí é unha honra estar aquí, que me contes a tua historia, que me contes a tua vida e poder ensinarlles as miñas coetáneas o moito que molas, tía, que eres absolutamente icónica. Pero, muller, gracias a ti por convidarme e por inventar o ferrejacho ese de viaxar no tempo. Que eu non máis alá xa estaba moi aburrida. Bueno, pois aquí quedas convidada sempre que queiras, o século XXI. O século XXI, pa ti sempre que queiras. Ata aquí o episodio de hoxe. Se queres seguir vendo Códice Feminino, suscríbete a Calde da Prado Rúa. E síguenos a ela e a min, Lara California, nas nosas redes sociais. En Instagram e en TikTok imos estar subindo contido exclusivo. Por hoxe deixámosvos. Pero sigamos recordando e poñendo en valor as mulleres da Galicia medieval que son absolutamente icónicas. Así que abramos xuntas o Códice Feminino. Así, Valteira.